Moi bo día a todos e a todas. Como cada venres, quero agradecervos que fagades seguimento desta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis importantes que aprobamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. En primeiro lugar, en o que ten que ver coa mobilidade, comentarvos que hoxe avanzamos na contratación de diferentes traballos de mellora e acondicionamento da rede viaria provincial cun investimento da Deputación de Lugo que ascende a 6 millóns de euros. Este é un investimento moi importante que servirá fundamentalmente para dúas cuestións. Por unha parte, estes 6 millóns de euros vannos a permitir a contratación por lotes dos desbroces das estradas provinciais ao seu paso por 16 concellos da Mariña e da Terra Chá. E, por outra banda, para a contratación de diferentes obras que van a renovar por tramos 12 estradas ao seu paso por 12 concellos. No que ten que ver coas rozas, a Deputación de Lugo xa adxudicou os traballos de desbroce nas zonas de 4 lotes do contrato por máis de 3,5 millóns de euros e cunha duración de 2 anos. En concreto, son as zonas que afectan os concellos do Vicedo, de Viveiro, de Xove e Urol, de Burela, Cervo, Foz, O Valadouro e Alfoz, Muras, Xermade e Vilalba e Barreiros, Ribadeo, Trabada e Lourenza. Como sabedes, ademais das obras a conservación e os desbroces, levan unha parte moi importante do investimento que destinamos á mobilidade. Hai que conservar, limpiar e manter en bo estado, na medida do posible, as estradas provinciais na nosa provincia. Polo tanto, este ano xa son 27 millóns de euros, máis do 21% do noso orzamento, o que adicamos para manter nas mellores condicións posibles, como dicía antes, os 4.217 kilómetros cos que conta a rede viaria provincial da Deputación de Lugo. E co que ten que ver coas obras, na Xunta de Goberno, hoxe acordamos licitar 2 novos proxectos. Por un lado, un no que investiremos máis de medio millón de euros para rehabilitar 10 kilómetros da LUP 1106, que é en concreto a vía que conecta Castro de Rei e Campo do Oso na Pastoriza por Reigosa, na que vamos a acometer a reapertura de cunetas, unha canalización de formigón para mellorar a drenaxe ao inicio da estrada, a pavimentación con aglomerado en quente e a sinalización en 3 tramos. Dende o inicio en Castro de Rei ata a altura da ponte sobre o río Azúmara, ata preto do quilómetro 8, a altura de Formarán, en Pacios. Medio quilómetro máis ao seu paso pola parroquia da Reigosa, na Pastoriza, e algo máis dun quilómetro dende a rotonda coa intersección da LUP 4401 ata a altura da Ermida. O prazo de execución co que contamos para estes traballos son 3 meses. Polo tanto, nun mínimo prazo de tempo posible, os veciños xa se verán beneficiados por estas actuacións. E tamén hoxe licitamos a mellora do trazado en 2 curvas na LUP 5501, que vai de Meira a Río Torto, dende Río Cabo a Rodrigas, e aquí concretamente o que faremos vai a ser actuar en 2 puntos da vía, á altura da parroquia de Ferreira Vella, en Río Torto, nunha curva que está situada cerca do quilómetro número 5 e noutra que hai a continuación preto do quilómetro número 6. E aí o que imos a facer son traballos para executar un desmonte, mellorar a pavimentación e o balizamento correspondente. E aquí sí que contamos con un prazo de execución de 1 mes máis, en concreto 3 meses, e con un prezo de licitación de algo máis de 63.000 euros para mellorar esas 2 curvas para garantizar a seguridade dos vehículos que por ali circulen e as persoas que os ocupen. Ademais, no que ten que ver tamén coas estradas provinciais, adxudicamos 7 proxectos para mellorar en 10 vías diferentes en 10 vías en diferentes concellos da provincia. Paso a describirvos. Na zona centro, adxudicamos as obras de 3 estradas, unha delas en Friol, a empresa Construcciones Leonardo Miguélez, que se vai a encargar da rehabilitación do firme dun tramo da LUP 2105, que é a estrada que conecta o empalme de Prado con San Paio de Narla, outro da LUP 2115 entre Ovento e Santa Marta, na parroquia de Vilalbite,
que son unhas actuacións que ascenden a un prezo de 226.000 euros entre as dúas e inclúen a reapertura de cunetas, de pavimentación con aglomerado en quente, de reposición de sinalización nos 2 primeiros kilómetros destas dúas vías e con un prazo de execución tamén reducido, que será dun mes e medio dende que comecen as obras. E o que vamos a conseguir é facilitar o acceso a diferentes servizos públicos e tamén a recursos turísticos, como pode ser a Fortaleza de San Paio de Narla. Así que esas dúas actuacións no Concello de Friol. Nos concellos preto de Friol, que tamén están afectados por estas melloras, entre Guntín e Monterroso, temos unha nova actuación que está adxudicada á empresa José Mantiñán e Hijos, Construcciones S.A., que vai ser a encargada das obras de mellorar preto de 6 kilómetros que van dende a estrada LUP 3303, que conecta a Nacional 547 en Montecalvo, coa Nacional 640 en Valdeporrás. Aquí o precio é de máis de 130.000 euros e con un prazo de execución de 2 meses. Son traballos que van a afectar a totalidade desa vía, dende o kilómetro 0 ata o casi 6, ten 5,8 kilómetros, e consistirán na reapertura de cunetas, saneo da esplanada e tamén na correspondente pavimentación. E seguindo nesta comarca, na comarca da Ulloa, en Palas de Rei, a empresa Leonardo Miguélez acometerá as obras de mellora de diferentes tramos en 3 estradas provinciais con investimento total de 127.000 euros. En concreto, estamos falando do último kilómetro e medio da LUP 4006, que conecta a vila de Palas, o casco urbano, con Quindimil. Tamén os algo máis de 5 kilómetros da LUP 4009, que vai dende Ribeira a Rampla de Covelo por Vilaseños. E, en último lugar, afectará a case a totalidade da LUP 4011, que une Palas de Rei dende o seu cementerio con Tarríos, ademais do ramal que vai ata Burdallos. Nas 3 estradas das que estamos falando, no Concello de Palas de Rei, as actuacións consistirán na reapertura de cunetas, en facer as obras de drenaxe necesarias, na reparación de desperfectos, a repavimentación e a sinalización vertical, e o prazo para acometer estas obras é de mes e medio dende que se inicien. Cambiando de ubicación e dentro da nosa provincia, pasamos da Ulloa a Mariña, donde adxudicamos os traballos en 2 estradas. Por unha banda, a empresa Construcciones Isidro Otero SL vaise a encargar de mellorar o firme nos últimos 3 kilómetros da LUP 5207, que une o núcleo urbano de Ribadeo con Vilela, e o prezo destas obras van a ser máis de 280.000 euros e van a afectar o tramo que vai dende Seixadelo, na parroquia de Ove, o enlace coa LU 133 en Vilela. En que van a consistir? Pois na reapertura de cunetas, imprescindible, a pavimentación con aglomerado e a súa sinalización. E o prazo de execución vai a ser de mes e medio unha vez que se inicien os traballos. E, ademais, tamén entre a Mariña e a Chaira, a empresa José Martiñán e Hijos Construcciones S.A. mellorará os últimos 6 kilómetros da LUP 3804, que é a estrada que vai dende Belsar, en Ourol, a parroquia de Viveiró, en Muras. Neste caso, o prezo son 250.000 euros e o prazo de execución un mes dende o inicio das actuacións. Os traballos consistirán tamén na reapertura das cunetas, a pavimentación con aglomerado e o pintado da vía. Noutra zona da provincia, neste caso na montaña, a empresa Obras e Saneamientos Galicia S.L. resultou ser adxudicataria das obras de mellora de 8 kilómetros de vía en Negueira de Muñiz. Cun orzamento neste caso de 300.000 euros, vaise a rehabilitar boa parte da LUP 3601, que é a estrada que vai dende Acebo na Fonsagrada ata o núcleo de Negueira de Muñiz. Estas obras danlle continuidade ás que temos xa cometidas recentemente ao inicio desta vía e van a mellorar dende o punto kilométrico 2300 ao 10250 e van a consistir na reapertura de cunetas, na execución dun espazo de paso para peóns de 1,20 metros de ancho, na pavimentación con aglomerado en quente e a reposición da sinalización. As obras teñen un prazo para ser executadas de un total de 3 meses. Esta estrada
Conta o seu pé cun miradoiro e cunha área recreativa, polo que esta actuación vai a redundar na seguridade tanto da veciñanza como dos visitantes que se acheguen a desfrutar da comarca da Fonsagrada. Finalizo xa co capítulo de estradas, falándovos da Pobra de Brollón, onde axudicamos a obra de mellora dos últimos 8 kilómetros da LUP 4702, neste caso a empresa Fevisa Vías e Obras SL, nun prezo de 435.000 euros, e trátase neste caso dunha vía que une os lugares de Vilachá e Estación pasando por Rozabales. Neste caso, os traballos teñen un plazo de execución de mes e medio, consistirán na mellora de drenaxe, a pavimentación con aglomerado en quente, a sinalización tamén da vía e van, sobre todo, a contribuir a mellorar as comunicacións entre a veciñanza de Vilachá de Salvador, a Irexa e Salgueiros. Con isto remataría a información sobre os asuntos en relación coa mobilidade que vimos de abordar e aprobar na Xunta de Goberno e pasamos a outra cuestión, que é a cooperación e asistencia aos concellos, un dos papeles fundamentales cos que conta esta institución. E hoxe, precisamente, nesta Xunta de Goberno, aprobamos un convenio de colaboración co Concello de Ourol, a través do que a Deputación destina preto de 250.000 euros a este Concello para acometer diversas actuacións que van a mellorar directamente a calidade de vida dos seus veciños e veciñas. En concreto, estamos falando de que o Concello vai a poder renovar así con case 140.000 euros a cuberta do pabillón polideportivo municipal e substituirá os vidros da fachada principal. Estas actuacións dotarán a instalación deportiva dun illamento máis eficiente, incrementando a seguridade e tamén o confort dos usuarios e usuarias que fan uso deste pabillón. Dentro dese convenio, nese acordo de colaboración, inclúense tamén arredor de 61.000 euros para condicionar o abastecemento de auga no núcleo do Cargadoiro, na parroquia do Sisto. E con esta actuación instalarase un sistema de distribución con tubaxes de alta densidade que vai a garantir o suministro de auga dun xeito máis eficiente, en definitiva máis beneficioso para os veciños e veciñas que viven nese núcleo de poboación. Incluído tamén no convenio de colaboración están 46.000 euros para pavimentar a zona que dá acceso á estación de tratamento de auga potable de Besteburiz, na parroquia de Miñotos. E, por último, nese acordo de colaboración con Ourol, destinaránse 12.000 euros a realizar actuacións de mellora na estación de tratamento de auga potable e no lugar de Xan Blanco. Coa aprobación deste convenio, deste acordo de colaboración, reafirmamos unha vez máis o noso firme compromiso de colaborar activamente cos concellos da provincia de Lugo. E facémolo cun obxectivo claro, que é que se poidan facer e ofrecer máis e mellores servizos para o conxunto da veciñanza. E remato xa explicándovos que hoxe tamén aprobamos as bases específicas de 4 prazas de auxiliar de entrada e unha praza de maquinista conductor. Estes 2 procesos realízanse mediante oposición libre e tamén demos luz verde ás bases específicas de delineante mediante concurso oposición e outra para técnico superior de protocolo. As bases sairán publicadas no Boletín Oficial da provincia, previsiblemente a finais da próxima semana, e aí xa poderán ter toda a información as persoas que queiran participar nestes procesos. E pola miña parte, nada máis, quedo a vosa disposición, se precisades de alguna aclaración, que ninguén levanta a man para pedila, así que moitas gracias e boa fin de semana.